Ola, aqueliños, aqueliñas, xente curiosa de todo o mundo. Unha vez máis, imos facer investigacións, experimentos, aprender cousas, divertímonos. Estamos listos, aqueliños? Sí. Estamos listos, David? Teño que ir ao baño. Baño? Sí, ao baño. Bule, vai rápido. Tedes que perdoar cousas do aire. David é un profesional, pero tamén humano. É como cando estás, non sei, no patio, estás xogando moito, apuras moito tempo, entonces soa o timbre, ti xa non te dá tempo de ir, estas cousas. A David non debía pasar. Perdón, xa estou aquí. Pero non foi en balde. Aproveitei para investigar. A ver, ou mellor dito, pensar unha investigación. Xa estou tremendo. Imagino. Pero mira, hai un misterio asociado ás cadeas dos baños. Un misterio misterioso. Sí. Nunca escoitaches esa faladuría de que en Australia, cando tocas o botón da cadea, xira algo diferente? Ao revés, non? Como ao revés? Ao revés. Ao revés. A auga. A auga que xira ao sentido ao revés. A auga xira ao revés. Entón, temos o mito que di que a auga nos retretes da Australia xira ao revés que o hemisferio norte e todos os humidoiros do hemisferio sur en particular. Todo isto está debido a efecto Coriolis. E ben merece un aquelando sí. con chispa. O aquelando Coriolis. Coriolis por aquí, Coriolis por allá. Teño que darvos unha nova. Non, mellor dito, dúas novas. Unha mala e outra boa. Cal queredes escoitar primeiro? A boa. A mala. Primeiro a mala. Vale. Sempre primeiro a mala. Vale, vale. A mala nova é que ese mito que di que os retretes en Australia xiran no sentido contrario e tamén os humidoiros é un mito, é auténticamente falso. Oh. Non existe. Tan decepcionadísimo. É cale a mala. Como pode ser? Cale a mala. Parece que pouco. Esa mala nova, porque todo o mundo di eso, pero non é certo. Porque, mira, ti viaxas a Australia. Vas con toda a ilusión. De que vas a facer a Australia? E iso vai depender de como os deseñaron. Fala un, fala outro, non se aclara. Rapaces, facede quendas para falar. O mellor os deseñaron que xire no sentido das agullas do reloxo no sentido contrario. Ou se vais a un sumidoiro, vas de listo, dis vou ver para onde vai a auga, claro. Pois depende, unhas veces vai para un lado e vai para outro. Esa é unha mala nova. Neste programa é unha mala nova. Claro. Pero hai unha boa. Aí non afecta a Coriolis. A boa é que se colles, en vez de pouca auga, colles ou moita atmosfera, buah. Colles, por exemplo, unha gran borrasca, as borrascas no hemisferio norte van en sentido contrario que as borrascas do hemisferio sur. E isto sí que é ben certo. Imos ao principio. A Terra é redonda. Sí. Rota sobre se mesma. Sí. Sí. Ao redor dun... Eixe. Un eixe imaginario, ¿verdad? Que pasaría polo polo... Norte. E ten dous hemisferios. O hemisferio... Norte. Ese. E o sur. Estamos nun planeta en movimento de rotación. Entón, o que vai acontecer é que se facemos unha viaxe dende o polo norte, o ecuador, o de ecuador, o polo norte, a nosa trayectoria vaise desviar cara a dereita. Pero, se facemos a nosa viaxe desde o ecuador, o polo sur, ou do polo sur, o ecuador, a nosa dirección vaise desviar cara a esquerda. E todo isto por Coriolis. Non temos un planeta, pero temos esta forma circular. Isto é a Terra. Isto sería a Terra. Non é plana, Manuel, é simplemente unha recreación artística. Isto sería o polo? Norte. Moi ben. Entón, isto sería a liña do? Ecuador. Moi ben. Entón, temos que pedirlle o noso axudante, Manuel, dibuixe unha liña do polo norte ao ecuador. O máis recta posible. Home! Vos podedes facelo tamén. Vou. A ver. Bueno, Manuel, tivo un accidente aí cara ao ecuador, pero bueno. Bueno, superable. Mira, por favor, ensina o teu. Houve un pequeno terremoto polo camiño, pero bueno, recta. Vale, pero a Terra está en movimento. Moi ben, pois, imos cambiar de cor para que se vexa a comparación. E agora imos aplicarlle unha rotación. Ajá. Cara a que lado queredes que xire o DJ planetario? Pois ten que xirar, se xira como a Terra, no sentido contrario ao das agullas do reloj. Tens que facer a mesma línea, ou vale, a unha velocidade vale. constante, e ti tens que dibuixar. Oh. E queda plasmado de forma evidente. Que pasou aí? Eso Coriolis enloqueceu, vamos. Coriolis versión extrema.
Pero esa precisamente a desviación da que falábamos cara á dereita, cara á dereita do sentido no que ti vas. Pero ainda máis, podemos facer a viaxe de volta do Ecuador, voltamos cara ao polo. Non sei onde van a acabar os aqueliños. Vai, un, dos, tres, op, op. A la mesa, Manuel, a la mesa. Vai, vai. Moito mellor. A ver a vosa. A ver, a ver. É moito mellor esta. Precioso, moi ben, unha cereixa, moi bonito. Tedes que practicar, porque pode valer como arte conceptual, pero como demostración de Coriolis, faltalle un chisquiño. Bueno, dereita, dereita... Unha cereixa, dixo. Pois a eles moi ben non lle saíu, eh? Pero a demostración está clara. Cando nos movemos nun sistema que está rotando, a nosa dirección cambia. David, dime, Manuel. Fágame a seguinte pregunta. A Terra realmente é moi grande. E ti crees que esta Terra tan cativa podemos explicar algo? A ver, o que nos trouxeron de producción, Manuel. Eu non teño medios. Temos que avanzar. Non teño medios, Manuel. Atrapa a pelota. Ay. Son Atlas. Pásame o planeta, pásame o planeta, pásame o planeta. Qué egoísta, pásame o planeta. Notaremos igual o movemento neste punto no polo norte que no Ecuador. No. No. Notar notamos o mesmo, pero realmente a velocidade a que estamos é moi diferente se estamos aquí arriba, que se dá o mundo unha volta, pois se damos sobre nós, pero non pasa nada. Pero si eu estás aquí camiñando, estou por aquí, por exemplo, aquí, e isto que ten que dar toda a volta en 24 horas, mirade todo o recorrido que fai. É importante. Aquí estaríamos a unha velocidade cero. O perímetro polo Ecuador da Terra son 40.000 km. Son 24 horas nun día. 40.000 entre 24 son 1.700 km por hora, que é a velocidade que temos aquí. Co cual, se estamos aquí... Moi ben. Estamos aquí, temos unha velocidade lineal de cero, vale? Pero a medida que vamos baixando, ímonos atopando con que a velocidade que nos leva a Terra é unha velocidade maior. Co cal, se nos imos desde o noso polo norte, vira para aquí, ata o Ecuador, o que vai pasando é que imos atopándonos con unha velocidade e o que vai facer é que nos empurre cara á nosa dereita. Acontece xusto o contrario. Pois nada, a experimentar. Experimento, experimento, experimento. A ver, temos un dispositivo de xiro, entón o que temos que facer é quitamos o tapón para que inflúa máis a presión atmosférica, destapamos a parte frontal, que ten un buratiño, e que pasa? Que... Solta auga. Solta auga, moi ben, moi científico. Manuel, encende o chimpín. Aí vai. E que lle pasa a auga? Que... Desviase. Viaxa con efecto, non? Está como facendo unha curva. E cara onde vai? Cara dereita. Cara dereita, porque rota en sentido antihorario e producimos Coriolis, non porque o digamos nós, senón porque é un efecto físico da natureza. Acabamos de comprobar experimentalmente os riscos da ciencia e de Coriolis. Apagou chimpín, Manuel, que vos Cando vi na botella... Alá, foi todo. Vai a desfeita que fixeron. Ai, mira, eu ahora quero facer un experimento chulo despois deste disgusto. Esa risa non me gusta. Só nos podemos desquitar facendo unha cousa... Grande. Ben o grande... Os carruséis. O carrusel, sabes o típico dos cabaliños e a musiquiña? Sí. Pero hai unha cousa aí asociada a Coriolis. Se algunha vez caminaxedes por dentro dun carrusel, que pasa? Que notas como unha forza que te tira cara atrás. Sí. Ti o sentiches unha vez? Sí. Pois imos a xerar un pequeno simulador Coriolis para persoas. Oh, que maravilla, Manuel, que ven os meus ollos. E a sorpresa que vos tiñamos preparados. Un gran experimentador para facer Coriolis o grande, o moi grande. Que vos parece? Que guai. Bueno, que temos que facer con isto, Manuel? Pois iste vai ser o polo norte. E isto sería? E as cadeiras o Ecuador. Eso temos que ir cada seu o Ecuador e logo simular as trayectorias cos balóns. Que guai. Un balón, por favor. Un balón, por favor. Un balón. Non tantos, por favor, só un. Me pasades un balón? Grazas. Queres a pelota? Veña. Vai para ti. Oh, moi ben, Manuel. Oh. Con efecto. Oh, moi bo. Oh. Pero vai, se todo. Mateo, colla a pelota, home. Pelota. Opa. Vai. Vaya mareo que deben levar.
Fallaches, vais, Manuel. Vais, vais. ¿Qué es esto? Gracias. Mira, voy a intentar encestar. A ver, canasta. ¡Oh! Dios, ¿algún consejo? Tirar al revés. Con tantas voltas, según no aguanto, ¿eh? Pues se ve en su vida, ¿eh? Evidentemente... Parece más fácil lo que... Oh. O nuestro cerebro... Gracias, de nada. Gracias, o nuestro cerebro no está preparado para este Coriolis. Mientras fala Manuel... ¡Oye! ¿Qué crees que esto es fácil? Mira, graba un vídeo. Seguimos no aquelatorio. Adiós. Hola, aqueliños e aqueliñas. Imos a aprender outro xeito de observar o efecto Coriolis. Para iso, o único que precisamos é unha base xiratoria, un molde de aluminio ou un recipiente de plástico. Vasos poden ser de cartón ou de plástico. Precisamos xeo picado. Máis probable que na casa non teña xeo picado, así que colledes xeo normal e triturádelo. Imos comezar o noso experimento. Para iso, precisamos o noso molde enchelo con auga máis ou menos un centímetro por riba baleiro. Así que comezamos a botar auga. O seguinte que precisamos é coller un vaso, no meu caso vou empregar un de plástico, e temos que facerlle os 4 buratos que estén equidistados, é dicir, todos a mesma distancia uns de outros. Para iso, no meu caso vou empregar unha agulla e vou facer uns buratos. E xa estaría, xa fixen os 4 buratos, todos a mesma distancia, e é importante que estén a un centímetro do fondo do noso vaso. E o seguinte paso é botarlle xeo, ata máis ou menos a metade ou 2/3. Pois xa teño xeo no meu vaso, apoiamos o vaso no noso recipiente, e agora o que imos facer é botarlle auga con colorante. No meu caso empreguei colorante azul porque... me gusta, pero podedes empregar colorante amarelo, colorante vermello, o que máis vos guste. Agora, imos encher o noso vaso con auga azul e imos comezar a xirar a nosa plataforma para ver o efecto Coriolis. Imos alo. Botamos. E comezamos a xirar. E podemos observar o efecto Coriolis. Sempre intentamos manter unha velocidade constante. Ni muy rápido ni muy lento. ¿Qué? ¿Gustou vos? Pues ata aquí o aquelatorio de hoxe. Esperamos que vos gustase. David. Dime, Manuel. ¿Sabías que efecto Coriolis é fundamental en balística? Sí, no, Manuel. ¿Qué te parece si aproveitamos o almorzo para axustar contas? Dalle. Veña. Hola, somos Ainhoa e David, uns alumnos do IES 12 de outubro, e vamos a realizar un experimento chamado Movimento Circular. Este experimento consiste en ver como os vasos dan un movimento circular. O primeiro paso é coller as dúas palliñas e unha agulla e atravesalas polo centro. Agora collamos a botella e cravamos a agulla no tapón. Temos que ver que se pode mover ben. O seguinte que imos facer é coller 4 vasos e vamos facerles un burato no centro para que poidan entrar nas palliñas. Entón, collemos o vaso, facemos así, e quitamos o exceso de papel. E facemos este procedimento cos 4 vasos. Non xa os temos por aquí feitos. O seguinte que hai que facer é, bueno, coller un mechero e quemar a punta das palliñas. Despois, meter o vaso. Logo, collemos unha agulla e collemos a palliña e poñemoslle unha para que non se saian os vasos.
Este procedimiento hacemos cos 4 lados. Vale, ahora lo único que necesitamos es coger algo que bote vento. En nuestro caso es un secador, mientras que también puede ser, por ejemplo, un ventilador. Es botar de algo. Ese es un movimiento. Desde Ecuador despedimos este Aquelando Coriolis. ¡Adeus! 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 ¡Adeus!